A sentenza obriga ao Club de Xubilados de Rianxo a abandonar os baixos da confraría que dende hai anos veñen utilizando como local social. Deste xeito, o Pósito poderá recuperar este local para o que xa se teñen plantexado diversos usos. Uso tiñamos previstos varios desde un principio, pero foi o hándicap ese de que tiñamos a eles ali e non tiñamos forma de poder ejecutalos. Ora, unha vez que de libre o local, si retomaremos os puntos eses, porque a día de hoxe queríamos montarnos unha mini depuradora pequeniña, ter archivador, que a día de hoxe non temos archivador, que é penoso, que unha cofradía non tiña un archivador propio, e varias cousas máis tiñamos intención de levar a cabo, pero bueno, temos que esperar igual a que Puertos ejecute esta orden e non vamos a facer os traballos con eles dentro, en principio. A sentenza non é firme, pero semella improbable a presentación dun recurso. Dende a directiva do Pósito entenden o malestar no seo do Club de Pensionistas por ter que prescindir destas instalacións. Que non é plato de bo gusto que a xente jubilada de Rianxo teña que deixar ese local, pero que a día de hoxe quen está pagando ese local é a cofradía. O Ayuntamiento xa ten destinado un local para eles, e o que terán que acatar é a sentencia dun juez e non lle queda outra que deixar o local libre. A espera de que Portos execute a sentenza, a intención do Pósito é reclamarlle ao ente autonómico danos e prexuizos dos últimos anos, nos que a confraría estivo pagando un local do que non podía facer uso. Non sei Puertos a idea deles se vai recurrir a sentencia ou non vai recurrila, pero bueno, nós o que si vamos a facer é pedirlle a Puertos daños e perjuicios dos últimos anos polo tema de que nós estamos pagando un local cando non tivemos uso del. Nos vamos a reclamar, e así que canto máis alargue isto, máis vai ter que pagar Puertos por non ejecutar esta orde.